Bos días. Estamos aquí un día máis as Kinkis, aínda que hoxe cunha baixa. Hoxe estamos Andrea, Hola. Paula Oli. e eu que sou Laura. Temos a baixa de Jenny. E bueno, estamos un día máis aquí para o programa de Youth Power Alexed para en Galicia. E hoxe vamos falar un pouco sobre o desemprego. O sea, sí, sobre o emprego juvenil. Cando falamos de acceso ao emprego de mocidade, cal pensades que hoxe é o maior problema? Wow. A falta de experiencia. Sí, Porque creo che que piden, porque che piden experiencia, literalmente sales da universidade ou dun ciclo, que bueno, nos ciclos fas prácticas. Entonces de mal pode contar, pero Pero si sales de la universidad no tienes Non tes ninguna práctica ni nada y entonces siempre van a escoger a alguien que tenga más práctica. Sí, igual chegas a un sitio e dinche... O sea, acabas de salir de estudiar e chegas a un sitio e dinche 2 anos de experiencia e é como... Non tengo ninguno. Donde o saco? De onde busco? Entonces, é bastante difícil. Eu creo que sería ese o principal, pero bueno, tamén hai máis, non? E credes que o sistema educativo prepara suficientemente para o mercado laboral? Ahora los ciclos sí Os te ciclos, guían sí. más hacia el mercado laboral, Pero que pero decimos, porque teñen prácticas ao Exacto. final. Entonces, y de siempre mal- en plan te dan como más información de lo que vas a hacer en el trabajo, te ayudan, sabes, a guiarte más. Pero en la universidad es como que te dan, tienes que estudiarte esto y prácticas, bueno, Sí, tamén creo que por eso cada vez os ciclos como que collen máis solicitude, máis importancia, porque ao final fas os 2 anos é como un tempo máis corto e sales con cierta experiencia porque tes un tempo de prácticas e tes moita posibilidade de quedar xa neses sitios onde fas as prácticas. E ademais, o sea, mentras estudias, eu creo que no ciclo é como moito máis práctico todo, como que traballas moito sobre a realidade, ou polo menos no noso ciclo. Sí. Sin embargo, na universidade, tú, o sea, estudias unhos temas e acabouse, non, como que non o aplicas sobre Sí, é como sobre a máis realidade. chápate isto, estudias moitísimo máis, pero como que tes menos contacto con lo que vas a hacer co teu realmente. futuro traballo. Que consello lle darías a alguén que non sabe que camiño profesional escoller? Wow. Pues a lo mejor si no sabe, imagínate, buscar un ciclo como que le guste, experimentar con ese y si le gusta, pues mira, ya tiene una experiencia de trabajo, ya sabe lo que quiere estudiar y es como 2 años en los cuales vas a aprender algo que a lo mejor te puede gustar mucho o a lo mejor no, pero es como una experiencia que tienes y además ya tienes algo, una práctica laboral también que te va a servir para el currículo más adelante. Si queiras que non xa algo que tes aprendido. O sea, ainda así, de todas maneiras, eu falando pola miña experiencia, ¿no? En plan, está permitido fallar e equivocarse porque tú igual te metes nalgo e crees que é o que... O sea, porque igual tú te metes nalgo que dis é o que quero e méteste e dis Non ten nada que ver. non ten nada que Non é o ver que co que eu esperaba. pensaba, non é o que esperaba. E está ben salir e decir, pois bueno, equivoqueime. O sea, tamén está ben o momento de ter igual un tempo de reflexión e decir que quero facer ca miña vida. Porque xa falamos no anterior, xa de que falamos no todo. anterior podcast, pero é que realmente non tes moito tempo para pensar en que queres facer. O sea, é como que ten que ser todo moi rápido, entonces, pois a Vai todo veces seguido, pum, pum. sí, é moi necesario este tempo de decir que quero facer ca miña vida. Porque acabo de salir de estudiar non sei cantos anos seguidos e teño que decidilo xa A ver, e igual non teño nin idea. no. No. Ou non sei. É que a eso terminas a eso bachiller, bueno, técnicamente Sí. bachiller, pero creo que fai todo o mundo. Entonces é eso bachiller e aí escolles que queres. Ademais que a presión da pau tamén. Sí. O sea, porque De tú que tes- si no me da la nota no entro, ¿qué hago? ¿Qué voy a Exacto, hacer? as notas de corte que son... E moitas veces moita xente tamén se mete a bachiller para decir teño 2 anos máis para pensar que quero facer. Sí, sí. Sí, Porque e tú lo necesitas sales da tamén. ESO con 16, 17 anos Sí, e é más o como E ahora que fago agora? Metes a bachiller, eu creo que máis por presión No, Sí, a lo tamén. mejor social que por también outra cousa. entras a bachiller pensando que quieres ser aquí un matemático experto y después acabas diciendo, pues A ver, quiero hacer otra cosa, ¿sabes? non está mal telo, Claro. porque moitas cousas che piden bachiller.
E ahora mismo a eso estáse pedindo para casi todos os traballos. E en moitos sitios incluso hasta bachiller. Por eso. Mm. Pero sí, pero si non tes idea ou non sabes, ou eso, ou te tomas el típico año sabático, Sí. que cho pintan Sí, Fatal. horrible. Está supermal que visto. fas ca túa vida, Sí. que pois igual para Que como un plantearte ano o que queres perdido da facer, túa vida. Claro, ou se non tes claro por que especialidade, o sea, quero dicir, porque as carreiras son moito máis específicas cos ciclos, ao final. Entonces, colleste un ciclo que este máis ou menos relacionado con algo que tú crees que che pode gustar, e se ves que sí, logo cano todo o ciclo, si tes que facer Sí. materias a maiores na PAU, falas, e se queres ya está. acceder á carreira, accedes. E se non tes o ciclo, aínda a maiores tes as prácticas, o sea que... Claro, o sea, mismamente, mira, o sea, por o exemplo do noso ciclo, estamos todos un pouco de rebote, pero ao final a moitos vai ser o que lle guste. Sí. Igual descubriron algo Que che gusta. que non tiñan nin idea de que iba e meteronse aquí, pois, de casualidade, de rebote, porque non entraron no que querían, Pero... E ao final igual descubren aquí unha vocación que non sabían que tiñan ou incluso algo que lles pode gustar para seguir estudiando. Sí, o que poden utilizar no seu tempo libre, tipo nas vacacións de verão. Sí. Sí, porque, sí. Eu, por exemplo, sorprendíme moito. Sí, eu tamén. Porque porque non conocía nada, pero eu metíme e digo, pois a ver que tal, ¿no? Eu ni mirei as materias. No, pero eu porque, claro, conocía a xente que fixera o ciclo, entonces era como, bueno, teño aí cierto conocimiento, pero en verdad no. Pero levei unha sorpresa porque pensaba que iba a ser moito máis distinto. Sí, eu tamén. E por eso os anos sabáticos están moi ben, porque te replanteas tu vida. E sabes un pouco por onde queres tirar. Bueno, ademais o ano sabático noutros países normalmente non é para non estar na casa, o sea, para estar na casa e non facer nada, senón que teñen oportunidades para poder viaxar, ou normalmente o que fai é viaxar para coñecer outras culturas, sobre todo tamén para aprender outras lenguas, que é bastante importante, podeche sumar. Entonces vamos a rematar cunha pregunta en inglés para, bueno. In your opinion, what is the best way or method to learn English? Do you think knowing how to speak English is important? I think that English is an easy way to find a job, and you can learn other language. Yeah, I think that it's better to learn English in another country than have classes for 6 hours, because in that country, for example, United Kingdom or United States, you talk with people, they have their own they have their own words, and you don't know that in classes. And not only English, other languages. And That's it. Bueno, pois isto foi todo. Moitas gracias un día máis por escoitarnos. E nada, verémonos en máis podcast. Chao.